consellería explote e precariza. Esta consellería Explote e precariza. Esta consellería. Unha mesa de negociación vital os intereses do persoal non docente que a día de hoxe se atopa sin unhas condicións dignas laborais. Por iso mismo, imos a facer chegar a recollida das sinaturas de todos os seus empregados e empregadas que ansian con moita necesidade este acordo de condicións laborais. Pues estamos aquí ante la Consellería de Educación porque a Consellería nos hai moi abandonados, non se están cumplindo moitas veces os ratios que están pactados, están desprofesionalizando o persoal como cuidadores ou como cociñeiros, están metendo unhas funcións moito máis superiores ao que nos corresponde, teñen moita máis carga de traballo, pero non están cubrindo os salarios que están pasando o persoal. Tamén temos a problemática de esas funcións moi ambiguas que a veces intentan que fagamos como de docentes. Compañeros e compañeros, hoxe tivemos sorte, misión cumplida, entramos a entregar as sinaturas, as máis de 1000 sinaturas que entregamos en registro, sempre acompañados da policía, semos peligrosos, e o saben, e procedimos a intentar ter unha entrevista in situ co director xeral de Centros e Recursos Humanos, que non estaba, e no seu defecto fomos a falar co subdirector xeral de Recursos Humanos, que tivo ben atendernos, e reiteramos que fomos suficientemente pacientes, tal e como nos pediran fai xa 6 meses, e que agora cumpría dar carta a isto, tomarse en serio isto, e convocar dunha vez a mesa de negociación co resto dos sindicatos para tratar dunha vez o tan ansiado acordo do personal non docente. Con lo cual, hoxe tivemos éxito, agarraremos a que nos resposten, e senón, seguiremos sendo peligrosos para conseguir o noso acordo.